por si había algún desconfiado ou algún flipado, en este caso, Antonio, non flipes, tío, xo traí flipado porque a baralla xa tiña no meu peto, non, isto non é maxia. O que sí sería maxia é que dentro desta baralla de cartas houvese unha carta que estivera do revés e coincidira ca que estás pensando. Entón, flipamos todos. Jaime máis, porque se va flipando un borrato, xa está ya, non sei que pasa aí, Jaime. Vale, non te preocupes. Bueno, por primeira vez, xa, para rematar este xogo, porque ainda teño uns xogos para fazer, cal é a carta que lle eches a volta? Podelo dicir, está a baralla completa. Sí, que carta foi a que lle eches a volta? Es un 10 de trébol. O 10 de trébol. Pois fíxate que con solamente dous dedos vou a sacar as cartas do seu estuche e quero que vexas que hai unha carta, non sei se vedes todas as cartas, como vedes, están todas do dereito, pero hai unha carta en concreto, non sei se vedes que hai unha carta en concreto, todas as cartas están do dereito, pero hai unha carta en concreto, non sei se ves algunha carta, igual me pasei, que está do revés. Vistes algunha carta que está do revés? Sí, paseina xa, non me podo creer. A ver, unas pasar lentamente, todas as cartas están do dereito, pero hai unha carta que está do revés. É correcto? Sí. Esta chica que, sí, tes dúas orellas, verdad? Escoitas no que che digo. É esta a carta que está do revés, xusto, verdad? Como é o teu nome? Estrela, igual que mi madre, bien, casualidades. E ti, perdona, como es? Mercedes, igual que mi madre tamén. Mira, escoitas, Mercedes. Esta tamén a carta que está ao revés, verdade? Estás de acordo, verdad? Pois xusto a única carta que está ao revés non é nada máis e nada menos que a túa carta, o 10 de tréboles. Fortísimo aplauso para Antonio. Gracias, Antonio. Moitas gracias. Fantástico! Outro material similar. Non sei se vedes caer o sal, vedes caer como cae o sal dentro do puño, sí? Estrela, ves, Mercedes, ves a... Sí, vedes aí o sal. Cando me digades basta, eu paro de botar sal, vale? Cando me digades basta. Para. Non, tranquila, non pagas ti, é gratis. Podo botar máis, non hai problema, é barato, Aí? Xa, vale, moi ben. Vale, pois, unha vez que temos xa unha cantidade considerable dentro do puño, o que vou facer vai ser algo increíble. Vou facer que o sal que teño nesta man viaxe máxicamente a esta outra e desflipar todos un montón. Antonio máis, porque era flipando un borrato desde o principio, entón podía desflipar un montón. Pero mira, unha, dúas e tres. Xa o teño nesta man. Flipastedes un montón. Vésevos na cara. Sí. Non mentas, xa sei o que pasa, que falta a segunda parte do xogo. Sabedes cal é? Que o sal que teño nesta man regrese outra vez a esta outra. Dúas e tres. E xa o volvo ter nesta man. Vale, gracias. Non me aplauden. Non aplaudades que... Nun primer... Claro, xa sei por que non aplaudides. Porque nun primer momento tiña que lanzar o sal ao aire desta man, nesta outra man e facer que caese, como vedes, quédate cunha palabra que te chama atención ou que non te chama atención, unha palabra común ou que ti queiras, pero que sexa fácil de recordar e que o público entenda o significado desa palabra, vale? Telo xa, quedaste con esa palabra? Perfecto. Quédate con esa palabra e quédate tamén coa páxina, co número da páxina. É fácil de lembrar, verdade? Perfecto. Vale, unha vez cerras a páxina, sí, cerramos a páxina, e seguro que temos un bolígrafo por aquí. Temos un bolígrafo? Esta palabra que estás pensando ten un significado, non? É unha palabra estranxeira? Non. Ten un nome propio, verdade? Non é un nome propio. É algo, pode ser unha característica de alguén que poida adquirir ou algo? Non, é sustantiva, vale. Pode ser fealdad. Non é fealdad. Que é? Podela dicir. Velocidad. Menos mal, porque eu escribí tamén velocidad, porque se non... sería catastrófico, non? ¡Qué bárbaro! Un fortísimo aplauso para que sexa creíble, o efecto, non? E unha vez que ensinamos o pano, o segundo paso é cerrar o puño como atrapando o aire, non? E metemos o pano dentro do puño, tratase de ir calcando o pano dentro do puño, calcámolo ben e procuramos que non quede ningunha punta fora, porque, Antonio,
porque se ve o paño, está aí todo normal, se ve o pañuelo, non? Pois acórdate desto, isto é importante, apunta, Antonio, hai que meter adentro, sempre, inda que non o practiques, que se che ve na cara que practicar pouco, acórdate que apunta, hai que meter adentro, ben calcado dentro do puño, e unha vez que está ben calcado o pano dentro do puño, aí ben calcado, o que non podemos facer é abrir a man, porque no momento en que abramos a man, o que pode pasar é que se caiga o pañuelo e tampouco... Anda! E tampouco tirar por a punta do pañuelo, porque senón tamén se ve o pañuelo. E polo aplaude, moitas gracias. Bravo! Yeah.